Antes de empezar a falar, vou contar unha anécdota con respecto a Pepe. Fai, eu que sei, 30 ou 35 anos, éramos máis xóvenes, claro, e entonces nunha semana de historia, o Ferrer se acordará seguramente, pois estábamos, me parece que reivindicando o da Casa Grande de Viloira, que fora declarado ben de interés cultural, entonces era no Casino do Barco. Non se oi, pois non se preocupe. Que vou po medio e aí xa se me oi. No, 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 no. Tranquilo, tranquilo. Entonces, sí, estábamos aí, entonces eu lle comentei a Pepe, bueno, este tema, pois, preséntalo tú e tal, non tiñamos a experiencia que temos hoxe, que non é que sea moi destacable, pero ele dixo, non, non, eu falo, e tal, aí vedes con cuerpo serrano, pero subiu, e eu vía que o home sudaba, cando estaba falando, e ao terminar, dice, joder, que malo pasei, bueno, pero hombre, cando o día siguiente a miña irmá era a tese aquí en Villamartín, e díxome, cando chegou a casa, pero que le pasou ayer a Pepe, que vino la mujer que tenía fiebre e estaba na cama, que unha cousa é dicir, bueno, pois falo e tal, e outra, bueno, pois enfrentarse co tema. Bueno, hoxe, primeiro, parabéns a David. Parabéns por este libro. Eu penso que vai ser un hito dentro da comarca o recoller todos estes contos, porque son contos que están condenados a desaparecer. A chegada da televisión, bueno, deixaron, digamos, ahora os móviles, pois isto condenouno a desaparecer. E entonces recollelo e deixalo en follas escritas, pois é unha forma de que polo menos estén aí e que quen queira o poda ler. Como el moi ben nos conta, bueno, o libro está escrito en galego, non podía ser de outra maneira, porque eran a xente nos fiadeiros, nas tertulias nocturnas, donde contaban estes contos e facíano no idioma que falaban nos povos, que era en galego. E entonces, coa edición do libro, está contribuindo ao espallamento e á conservación da lingua galega, que é o tesouro máis preciado que pode ter un país. O libro recolle unha serie de contos, explico moi ben, eu creo que na introducción, David, como el, cando estaba nesas reunións nocturnas da súa casa, oía contar os contos e el foi tomando nota de o que se contaba e aunque quizá cando tiña 14, 15 anos, e aunque non o pretendera, de aí surgiu as tres vertientes máis importantes da súa vida, como foi o recoller eses contos, ese patrimonio inmaterial que constituyen os contos, as lentas, todas estas cousas que pasan nos povos, e tamén o plasmalo en papel, en unhas notiñas, que agora, pois, tirou má eu delas e elaborou este libro. O sea, o germen do libro remontase a moitos anos atrás. De aí tamén surge o David profesor, un mestre, que co tempo, pois, el se distingue por a utilización da lingua galega e bueno, pois eso o ha feito como un buque insignia da súa forma de expresarse. E terceiro, pois, dai surge o interesante escritor que é David. Ten máis de 20 libros publicados, casi todos en galego, e que o fai acreedor a que sea considerado o escritor valdeorrés vivo con un maior número de publicacións como ten o David. No libro se van narrando unha serie de contos. Era moi habitual nos povos, sobre todo nas aldeas, nos povos, sobre todo nas noites de inverno, pois ao terminar as labores propias do traballo, nas hortas ou
atendendo o gando, pois, a carón da lareira, pois contarse contos e reunirse para pasar un rato. Isto quedou totalmente truncado a raíz da aparición da televisión. Coa televisión desapareceron esas reunións que se facían nos povos e os contos, as lendas, todo o que se contaba en estes lugares están en vías de extinción total, porque non fai tantos anos que pasaba isto, pero hoxe xa, se lle preguntamos á xente nova, xa disto non saben nada e se perderán. E quen dice os contos, todo o que contribuían o que se denomina patrimonio inmaterial, como son os alcumes, os motes, as nomeadas, bueno, todo o que está relacionado con a tradición, que está relacionada con estas cousas, que ha cambiado esta comarca, a comarca de Valdeorras, comarca que ten unha personalidade ben diferenciada, pero que ha evolucionado moi deprisa, como consecuencia quizá bueno, pues, do motor económico que ha suposto a pizarra ou a lousa, ha cambiado, o viño, ha cambiado en moi pouco tempo de forma de vida con respecto a outros povos. E entonces, o mellor exemplo vémolo en volver a memoria atrás, como era unha cociña, pois fai 70, 80 anos. Hoxe en día non ten nada que ver unha cociña co que era en aquela época. Agora está o butano, agora está as cociñas de inducción, agora ha cambiado totalmente. E é que, ademais, agora dá igual unha cociña de Vilamartín como unha cociña de Cernego. O sea, a modernidade ha chegado a todos os sitios e a hemos enganchado e esa modernidade vai para adiante, non vai para atrás. Nadie quer volver atrás. Entonces eu felicitar a David faría un chamamento a todos os que, en certa medida, vos dedicades ou nos dedicamos, ainda que eu pouco poda facer, a recoller, a plasmalo en letra escrita, pois estas cousas que se non hai alguén que o faga, pois vanse perdendo e chegarán a desaparecer. E se non recollemos estas vivencias, estas tradicións, pois estamos condenados a volver a repetir os erros que se cometeron moitos anos atrás. Claro que recoller estas cousas tamén requiere algo que eu sei que isto que vou dicir é predicar no desierto. Enrique sabe ben tamén. E é que o tema de que Valdeorras, unha comarca natural ben definida, e que non ten un triste museo arqueolóxico ou etnográfico. Todas as comarcas de Galicia, Viana, O Bolo, Tribes, todas teñen un museo. E aquí non hai maneira de que iso arranque o museo. Cando temos dous motivos moi destacados, como é a pizarra ou a viticultura, a elaboración do viño, que non ten nada que ver como se facía hai 80 anos a como se fai hoxe. Por falar de algo que nos resulta moi conocido, vos pensade o que é ir hoxe a traballar unha viña, pois antes cos fuelles, as candajas, non, iso xa é máis moderno. Aquelas máquinas de latón que había que darlle a un... Pois non ten nada xa que ver con aquilo. E iso, pois bueno, hai que evolucionar, pero tampouco debemos deixar pasar e que non recuperemos e teñamos isto en marcha. Como se pode... Porque, claro, se aparecen restos arqueológicos no Castro de Valencia, pois en algún lado habrá que custodialos. Que non pase como no yacimiento da Proba, que houve que volver a tapalo porque non había donde guardar os restos que lle aparecían. Non vamos para mala época, este ano é ano electoral, e, bueno, pois a ver se
si as que sean, pois é posible que eso se faga algo. Bueno, eu digo que fago un chamamento a todos os que sigan o exemplo de David, de recoller en libros, en folla escrita, todas estas tradicións e plasmalo aí. No, tranquilo. Como tampouco me quero estender demasiado, quero decir algo de David. Todo o mundo sabe que David é o escritor valdeorrés vivo que maior cantidad de obra escrita ten hoxe en día. Más de 20 libros. É o escritor valdeorrés vivo máis laureado, ten premio Martín Sarmiento, Neira Vilas e uns cuantos máis. Pero David, que é unha persona moi boa, unha persona humilde, unha persona... Ten tamén algúns tics, porque é que non me quere, tenme totalmente prohibido decir isto. E eu non quixera romper en aras a ese espírito navideño que ainda vivimos, pois vou a cumprir o que me ten imposto e non o vou a dicir. Pero, sobre todo, é unha gran persona e eu quixera que, cando sea maior, ser como David. Bueno, felices festa ou feliz ano e moitas gracias.